Estamos este ano na segunda xornada sobre os movementos sociais pola defensa dos nosos dereitos dende a participación política, que dan continuidade ás xornadas que xa tivemos o ano pasado de achegamento á realidade dos movementos sociais que están a dar no noso entorno neste contexto de crise. Se o ano pasado estaba máis enfocado a coñecer o tipo de movementos que se tiñan dado, este ano temos a inquedanza de saber como se organizan eles, cales son as súas formas de actuar e o que nós podemos aprender deles para incorporar ao noso traballo cotián. Pois estruturamos as xornadas en 2 días de traballo, nun primeiro onde puxemos en contexto, debatimos sobre cal era o contexto no que nos estábamos a enfrentar e fundamentalmente de dúas perspectivas. Por un lado, a violación que a crise supón sobre os dereitos económicos e sociais e por outro lado sobre os dereitos políticos, evidenciando na situación das novas formas de represión que particularmente no Estado español estamos a ver coa famosa Lei Mordaza. Polo que fai a reforma do Código Penal, basicamente se amplía o delito de atentado, se intenta incrementar as penas en casos en que se producen conflitos públicos no marco de manifestacións e xunto a iso se crea un novo delito bastante chamativo de difusión de mensaxes que se poda considerar que incitan a alteración da orde pública por medio de internet e das redes sociais. E polo que fai a creación dunha nova lei de protección da seguridade cidadá, crea un marco sancionador moito máis amplo que o actual e aparecen un montón de infraccións novas que parecerían unha especie como de relatorio, de catálogo da xenda de movilización dos colectivos sociais do último trienio. Todos os comportamentos que se teñen feito, todas as formas de intervención na protesta social son as que aparecen agora como novas infraccións que non existía. Cuando dicen el neoliberalismo es que no haya Estado, no, cuidado. El neoliberalismo es que el Estado cambie de papel para apoyar cada vez más la acumulación de capital y los beneficios en lugar de apoyar a las clases populares. Si tenemos la resolución de luchar, luchemos desde donde estamos, desde abajo hacia arriba, con ámbitos de autonomía en los que tratamos de hacer las cosas y de vivir de manera diferente, para a través de la expansión de ese hacer las cosas y vivir de manera diferente, consigamos un día transformar la mayoría de la sociedad de acuerdo con la voluntad de la mayoría de la sociedad. Temos unha segunda xornada que sería unha xornada máis práctica onde imos familiarizarnos con modelos de autoxestión que xa están organizados en diferentes partes de Galicia, pero tamén, por exemplo, neste caso en El Salvador. Isto quere tamén evidenciar a loita internacionalista e romper o discurso endocéntrico, digamos, e senón enfocar que a crise afecta a todos os niveis, e finalizaremos afondando en novas formas de participación política que se están a dar no contexto actual. Existe un servizo público, existe un servizo privado e existen tamén organizacións que son ou servizos que son comunitarios. É dicir, a Semente entendemos que é un centro comunitario porque dá resposta ás necesidades particulares dun sector da poboación que é aquel que quere educar as súas fillas e os seus fillos en galego. Pois o Liceo Mutante somos unha asociación cultural de Pontevedra. Empezamos a funcionar no ano 2011 e naceu porque vimos que había unha carencia de espazos para levar a cabo actividades culturais. Comenzamos a transmitir, a informar, más que todo acerca de los fenómenos naturales que está vulnerable Tecoluca. Radio Tehuacán se acerca a las comunidades a informar a la población acerca de lo que está sucediendo, el acontecer que está pasando y cómo podríamos darle solución. Transmite diferentes programas ambientales, de género, informativos. Nos entendemos que temos que camiñar hacia a xestión comunitaria de recursos. Que é a xestión comunitaria de recursos? Pois é que os principales beneficiarios da posta en valor dos montes veciñales, que para nós ten que ser multifuncionales, sustentables, se non ten futuro, teñen que ser os veciños, veciñas comuneros e os habitantes da zona, porque nós entendemos que o monte veciñal ten que ser unha peza para acadar un medio rural vivo. Que entendemos nós por medio rural vivo? Pois entendemos un medio rural con xente que se dedique a diversas actividades, con infraestructuras e servicios que os que vivimos no rural teñamos unha calidade de vida digna para non despoar o rural, que é un dos problemas que entendo que existe neste país. Actualmente están 12 personas en Radio Tehuacán, 12 jóvenes
que están de voluntarios. Radio Tehuacán es el medio en donde ellos se sienten acompañados y se pueden alejar también de las maras. Renunciamos ao modelo privado porque non entendemos a cultura como un lucro, sino como unha actividade social. O modelo público que hai de xestión tampouco nos gusta porque entendemos que responde a intereses, que se fomenta unha cultura e non outra. A autoxestión, a vantaxe principal, eu creo que é a liberdade total a hora de tomar as decisións. Desvantaxes, pois basicamente eu creo que económicas, non? E outra desvantaxe, se callar tamén é, eu creo, o tema da xestión dos esforzos. Creemos no modelo de faino ti mesmo e gustanos a interactuación co sitio, que a xente do barrio tamén se sinte implicada. Eu penso que agora vivimos nunha situación ben distinta. Eu penso que agora se articularon unha serie de demandas no Estado español, que esas demandas non foron resoltas non só polas institucións, sino tampouco polas organizacións políticas nin sindicais, entón hai unha explosión de movilización social que é o que vimos durante o 15M. O 15M toma as prazas e hai un momento no que a toma das prazas faise insuficiente para conseguir aquelas demandas e entón pásase a unha segunda fase. A segunda fase é a toma do sentido común, digamos, que as reivindicacións de determinados colectivos acaben convertidas en lugar común nas conversas da xente. Hai un momento no que a toma do sentido común ou se fai insuficiente ou quizáis é que xa puxemos ao contexto nunha situación de non retorno. Entón temos que golpear de novo e buscar un novo lugar onde golpear. E agora probablemente ese lugar onde golpear sexan as institucións. Ou hai unha unidade, unha suma de movimentos, ou evidentemente o capitalismo vai a poder con nós e isto non tería saída. Quen manda no mundo, que son as multinacionais, os grandes grupos financeiros, chegan aos sitios máis recónditos das nosas vidas, para controlalas, tanto no plano laboral, como no plano social, como no plano ideolóxico. O poder do enemigo é un poder absoluto, un poder colosal, e a única maneira de subvertilo é precisamente a través da unidade. Os obxectivos desta dinámica son visibilizar os diferentes roles que xurden cando estamos nunha asamblea, nunha toma de decisións e como estes roles facilitan ou dificultan a toma de decisións, o clima grupal. A metodoloxía que utilizamos foi un xogo de rol para que puidéramos identificar as realidades nas que nos atopamos e poder analizalas. Que cousas se poderían facer? Pois a xente aportou de marcar reglas dende o inicio, a importancia dos tempos, da estrutura e de que, sobre todo, o papel da persoa que modere ese tipo de actividades, que ten que ter moi claro, pois justamente a xente que igual non fala ou non ten esa posibilidade de falar. Somos da PIC, que é o Proxecto Integral de Compostela. É un proxecto que surdiu un pouco dos veciños e das veciñas da comarca, que buscábamos algo un pouco distinto, unha forma de relacionarnos entre nós. Facemos varias cousas e unha das máis visibles é o intercambio con moneda social, que se chama Landra, que é a nosa moneda, que, funcionamos así, intercambiamos as cousas, servicios, obxetos. Co proxecto de Rede Sal, que é un proxecto que vemos de pôr en marcha 4 cooperativas, Cestola na Cachola, Tempos de Loaira, Cousas da Terra e 3Ps, e o que nos une é que todas temos como figura que somos cooperativas en fins lucrativos. As xornadas da coordinadora deste ano eu creo que estuveron moi ben. Nunha primeira parte, sobre todo moi teóricas, moi de dar uns coñecementos das razóns da crise e de como podemos reaccionar ante ela, tamén incluindo despois a normativa legal según como podemos actuar. E hoxe, digamos, vendo modelos alternativos de acción, de como nos podemos organizar a propia sociedade e plantexar alternativas que nos permitan acadar cousas que podemos conquerir. En concreto, esta dinámica de teatro sirveume moito para conocer como pode funcionar unha reunión de asamblea a nivel personal, sin dúbida que a nivel personal, para traballar tamén a participación na asamblea e en calquer reunión. En este momento hai un par de motivos, me parece, para o optimismo. Hoxe hai graves dificultades para poder sustentar un novo inimigo,
Porque basicamente, e sobre todo neste terreo da protesta social, o inimigo non pode ser un outro, porque hoxe, antes que nada, é un ser humano sin atributos, e polo tanto somos calquera. En todo ese proceso de transformación por el que luchamos, también nos estamos transformando a nosotros mismos y también estamos transformando la sociedad que nos rodea. La búsqueda de la alternativa es ya una primera transformación.